son Puff, o can desfice da súa familia. Teño pouco traballo, vixiar a casa e o xardín. Vivo de maravilla nesta casa tan bonita como todos tan agados. Eu son Mimi, o gato da casa. Todos os gatos voan veneno por soberno. Gato que aparece na casa, acaba menos dun minuto no meu barullo. Miau, miau, miau. Cada vez que Mimi papaba un rato, a nai de Fil dáballe unhas galletas e unha fermeta de premio. Estou vendo un rato, xa veredes como me fago. Miau. Que verde sou. Miau. Moi ben, Mimi, tú eres un gato moi bo. Toma o premio. Isto ainda me sabe mellor. Que ricas as galletas e o café. Que rico, que rico. Agora vou dormir un pouco. Amigo. Como era un gato moi agudo, cada vez que aparecía outros gatos por ali, enseñáballe os monumentos que había na súa vida. Mimi, que estás facendo? Pois é Pastor Díaz, un escritor moi famoso por aquí. Como se chama esta porta? Pois esta porta é de Carlos V. Antes había 5 portas para entrar á vida, pero agora só quedan 3. Ademais de catarrar, que se ve que había teorías para a vida, Mimi pasaba moito tempo diante da tela. Mimi tiña uns ollos verdes, azuis e marróns e uns fermosísimos bigotes tamén verdes, azuis e marróns. Pero que guapísimos son! Cada vez que viña na casa botaba colonia. Vestíase de etiqueta. Ponía unhas plantas para donde a muller. Un día Filtro se vai á barbería. Mimi, ven, imos á barbería de Manuel de Padrón con o seu pai, pa que poña ben. Bo día, Manuel, bo día, me deixar tu pai coa cara de un poquerete. Cuidado, Manuel, mira a súa sonrisa non vaya tan afiada. Non te preocupes, Otto, que non é a primeira vez. Primeiro, pois aboado. Mimi, dá un pouco de medo ver esa navalla tan afiada. A verdade é que sí, como se despiste un pouco, era su cabezada. Un barbeiro tan profesional como a ti, moitas grazas. 12 grazas e 15 euros. Cate fai no ben, pero caro é abondo. Fin, e seu pai e Mimi marcharon pa casa. E Fin foi correndo ao cuarto de baño e puxose unha camisa branca. Mimi, ven. Que pasa con tanta presa? Esos bigotes que tes fante moi vello e feo. Estarías mellor sen eles, máis cómodo de novo. Non sei, non sei. Eu penso que son guapos, que me quedan ben. Teñen cores e lo ten moito. Nada, nada, poderás cazar mellor sen eles. Non sei, non sei. Anda, veña, ven, que cho escoito. Que se non te tapas ben sen eles,
Díxete que elegante estás. Cando Mimi se mirou ao espello, saiu fuxindo con un lágrimo e comezou a chorar e chorar. Non se atrevía a sair do seu refugio. Dáballe vergoña que alguén mollase con aquela pata. Miau, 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 miau. Haberá algo por aí para cantar. Mimi, ao ver o rato, quixo collelo e ao botarse a ponta de riba, fallou. Nunca atrás lle acontecera, por cortar os seus bigotes, perder as súas facultades. Mira rápido, amigo. O gato Mimi xa non pode cazar ratos. Que? ¡Se non pode cazar! ¡Que xente se mudou! Imos comprar. Miau! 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 Que fan eses ratos? Están molestando a Mimi. Pobre Mimi, agora verán eses novedades. Fora, fora! Fora, fora! Mimi, gatinho, contame o que che pasou. Mimi estaba enfadado con ti e non quería contarlle nada. O único que facía era chorar e miar. Entón Fizz tuvo unha idea. Mimi, imos arranxar isto. Imos a volver a poder. Ele axudará. Que cara de vocês? Que vos pasou? Fizz contou ao barbeiro todo o que acontecera. Sen perder máis tempo, o barbeiro puxose a traballar. Séntate aquí, Mimi. Imos arranxar todo isto. Primeiro, os pelos do gato. E vamos colocando no seu sitio. E o máis importante, temos que decir ese conxuro máxico. Polo